8 locais participan na terceira edición de Engoutes de Tapas que se desenvolverá a finais de novembro no municipio. 4 deles están no Freixo, 3 na Serra e outro na parroquia de Cando. A intención con este concurso é darlle un escaparate, poñer a disposición de todos os locais unha iniciativa para amosar o traballo que desenvolven do punto de vista gastronómico, ademais botando man de produtos locais, posto que unha das condicións é que se utilicen produtos locais, e facelo ademais nunha temporada que só de ser unha época baixa, digamos, desde o punto de vista da demanda deste tipo de servizos de restauración e hostelería, co cal, ademais, creemos que a ganancia, se acaso, é dobre, non? Os clientes terán ocasión de valorar mediante un pasaporte os pinchos que ofrece cada un dos locais participantes. Este ano, ademais, temos un cambio na modalidade. Ata agora cubríase un boleto de calificación de cada unha das tapas que se tomara en cada establecemento. Este ano vamos a cambiar un pouquiño e, como son moitos establecementos que participan, facemos como un pequeno pasaporte no que cada usuario ten o seu pasaporte e vai sellando en cada un dos establecementos nos que vai probando a tapa e pode deixar despois na urna de calquera deles ese pasaporte cos sellos e así despois valorarase cales foron as tapas máis valoradas, mellor puntuadas. Ademais do premio á tapa gañadora de 150 euros, resultante do voto do público e un xurado de expertos, sortearase unha cea entre os clientes participantes.